O BNG propón subvencionar o período de veda do polvo para evitar sobrecargas a outras pesquerías. O BNG propón a través dunha iniciativa no Parlamento subvencionar o período de veda do polvo que arranca o vindeiro 18 de maio para evitar a sobrecarga de outros recursos pesqueiros e marisqueiros e ao mesmo tempo poder garantir os ingresos aos tripulantes que teñen na catura do cefalopo dunha parte moi significativa dos ingresos. De feito, a captura do polvo representa alrededor do 35% do total da actividade pesqueira na pesca artesanal, un sector que aglutina uns 4.000 profesionais distribuídos nunhas 60 confrarías. Prado advirte tamén que hai unha importante caída de caturas e, polo tanto, das rendas dos mariñeiros que teñen esta especie como fonte de ingresos nun ano con moitos temporais que se traduciron a perda de moitas ornadas de traballo. Por iso, ademais de reclamar as sudas durante o período de veda, a proposta parlamentaria tamén inclúe a adopción de medidas por parte da xunta para mellorar a situación do estado do polvo.